Este concelleiro está disposto a soportar o chorreo de media docena de pais, pero o que non vai a admitir é que se lle acuse de poñer en risco a saúde das persoas e moito menos dos nenos. Esta é a resposta de Tino Fernández ás críticas recibidas nas últimas horas por manter pechadas as instalacións deportivas da cidade. O concelleiro de Deportes cree que volver a abrilas ante a situación sanitaria que está a vivir Pontevedra sería unha insensatez e unha irresponsabilidade. As queixas veñen de un grupo moi reducido de pais e nais, porque a maioría dos pais e nais son xente responsable e sensata e sabe que estamos vivindo unha situación na que hai que tomar as cousas con moita prudencia, non? Entón, dentro desa prudencia, que como actúa a Concellería de Deportes. Eu sei que isto non gusta a algúns, afortunadamente poucos, pero aquí se trata de non caer na insensatez, nin na irresponsabilidade. E cando un é pai dun rapaz, o primeiro que ten que preocuparse é pola saúde do rapaz. A pesar das críticas, Tino Fernández segue insistindo en que soamente reactivarán aquelas actividades deportivas onde haxa un plan de competición. Non podemos abrir a instalación deportiva porque creemos que eso sería unha absoluta irresponsabilidade e que no pide é un irresponsable. Así de claro lo digo, é un irresponsable, porque hai que ser moi irresponsable para estar a estas alturas. Coa que está caíndo, cando vemos que cada día aumentan o número de casos, querer provocar situacións que poden levar a contagios, non só dos rapaces, sino do entorno dos rapaces. Ante a demanda de algúns pais de que se permita aos nenos e nenas pontevedreses adestrar ao fútbol mentres non se reactive a competición, o concelleiro é contundente. Se os rapaces queren practicar deporte, poden facelo noutras zonas da cidade. Como sería un adestramento de fútbol? Poñerse un no pico dun área, o outro no outro pico da área, pasarse o balón de pico a pico e tirarse ao portero. Alguén se cree que é iso o que queren? Se a preocupación desos pais é que os rapaces fagan actividade física, deberían ir a Illa das Esculturas, ou a Xunqueira do Vao, ou aos paseos que temos en Pontevedra. Deberían ir a calquer lado, porque pode facerse deporte tranquilamente en calquer lado, porque existe moito mundo máis alá do fútbol. O concelleiro de Deportes está convencido de que a mirande parte dos clubes da cidade entenden esta decisión. Proba disto é que non hai ningunha petición por escrito para que se reabran as instalacións deportivas. Non teño enriba da mesa ningunha petición de ningún club de Pontevedra para abrir as instalacións deportivas para club de fútbol, me refiero, para abrir as instalacións deportivas. Ningunha. Non hai ningún club que entre nese xogo. Por qué? Porque están dirixidos por xente sensata.